Crees que a xinxa é invencible? Esta é a pesadilla de calquera finca ou de calquera parcela. Hoxe deixaremos de intentar eliminala a vencela. Seguro que probaches arrancalas ou pasache a fresa ou o rotovator para desfacerte delas ou empregaches químicos para intentar desfacerte dela. A realidade é que sempre volven. Aquí en Galicia ten numerosos nomes, dende xunga, xunca, xuncia, xinxa, erva das bolas. No norte da península chamanlle coquilla, navajuelas, tamén no norte da península ibérica ten numerosos nomes. Dá igual o nome, a dor de cabeza é a mesma en todos os lugares. Ben, queridos irmáns da horta, benvidos a un novo vídeo. Para poder gañar necesitamos coñecer o noso inimigo. Existen dúas variedades de xinxa distintas. As dúas son igual de malas de eliminar e podémoslas diferenciar polos rizomas que hai nas súas raíces. Aquí os deixo unhas imaxes. Cada gran destes xenera unha planta nova. Intentalas arrancar, pasar o rotovator é misión imposible. Moitos consideran que é unha herba invencible porque a pesar de por cultivos de cobertura, a xinxa, en canto pode, volve a salir coa mesma forza ou con máis forza. Ni os métodos mecánicos ni os métodos químicos son capaces de vencer a xinxa. Baixo esta terra está o noso último cultivo de patacas. Unha vez que o colleitemos, aplicaremos unha solución definitiva para eliminar a xinxa. Co noso método, en 2 anos, en 2 aplicacións, conseguiremos erradicar desta zona a xinxa. O método que imos aplicar é a biosolarización. Estamos nos meses perfectos para facer unha biosolarización. É un método respetuoso co chan. Seguídenos para ver como colleitamos as patacas e facemos a biosolarización. E antes de rematar, como sempre os pido que lle dades a like, que se os gusta o contido que o compartades e ademais que os suscribades a miña canle de YouTube Agromíguez. Así que amigos, moitas gracias por aguantarme e ata un novo vídeo.